Mariela Espinosa, por favor, porque son 3 alumnas que están no IES, pero marcharon de xunteiro. Para nós, que leven o certame a onde o levan, ali onde van, igual que María Cid Sánchez, a profe que está por aí, que ali onde vai, alá leva este espírito solidario con ela. Mariela tamén ten o seu premio, por favor, Begoña, que puxa aquí a profe. Por xunto deles. Bravo, chicas, porque sodes ese espírito solidario que queremos que siga aí. E agora, simplemente para pechar, despois de darlle os premios a eles, e para pechar este certame, Antía, moita sorte. A miña historia vou contar para todas as persoas poder axudar, que sepan que non están soas. Ainda non saíra do armario, depresión, ansiedade, era como un canario encerrado na soledade. Tiña terror, medo do que pensaran, sentía moita dor ao pensar que me abandonaban. Tiña frío, non podía dormir, sentía un baleiro que non se quería ir. De min sentí noxo, odieime, tivo moito complexo e cos meus medos cegueime. Tiña a mirada perdida, o meu sorriso finxía, non lle encontraba sentido á vida, pensaba que seguir adiante non podía. Sí, feríronme, pero seguían adiante. Moitos criticaronme, mas non me rendín, e iso é importante. Entendín que non pasa nada, que non é un erro, non vou ser derrotada, nin ter máis medo. Sí, gustan as mulleres. Que máis ten o sexo que che guste, se a nadie feres. Hai que ser valente, ainda que guste. Quero amar, sen ser xulgado. O que sinto poder berrar, ser aceptada. Estou orgullosa de todo o que vivín. Agora son poderosa, a pesar de todo non me rendín. Hai que tratar a todo o mundo igual, que o mundo sexa menos caótico. A enfermidade non é ser homosexual, é ser homofóbico.